A 427 metros de altitude no pico que lle dá nome, atopamos o miradoiro da Frouseira situado no límite xeográfico entre os concellos de Foz e Alfoz. Aquí comeza a ruta dos castelos, na cima dun pico onde se levantou o castelo da Frouseira do que hoxe tan só quedan as ruínas dos antigos muros. Dende o alto desta pena granítica ubicada na parroquia de Santa Cilla de Valadouro, podemos observar o sur as terras de Alfoz e o Valadouro, e ao norte a vila de Foz e a costa da Mariña Lucense. Ao noso redor os restos arqueolóxicos da cimentación da Torre da Homenaxe, da Torre da Atalaya, das murallas e de dous dos pozos do antigo castelo da Frouseira. Unha fortaleza declarada ben de interese cultural que pertenceu a Mitra Mindoniense e ao mariscal Pardo de Cela e que foi derrubada en dúas ocasións, no segundo levantamento irmandiño e tras a derrota de Pardo de Cela. O comezo dunha ruta dos castelos que pon o seu punto final no emblemático castelo de Castro Douro.